minas de volframio e pasados os anos casou con miña avoa, a única que coñecín, pois a paterna xa falecera cando eu nacera, pero facendo honra ao seu nome amable, pois era todo bondade entre ela e o seu marido, sempre estaban ocupados en distintos traballos, como a construción das casas familiares, casas muradas, tamén son coñecidas así, na calle Loje Fernández, que en aquela época chamábanse a carretera, la carretera de Camorinos. Foi ali onde fixe os meus primeiros amigos e onde aprendín a andar en bicicleta, con alguna que outra caída e a conseguinte riza da miña nai, e tal foi o meu empeño, que a afección polo ciclismo aínda me dura hoxe. Hai unha frase que resume moi ben os meus sentimentos sobre aqueles anos. A frase é que se levas a túa infancia contigo, nunca envellecerás. E eu gardo grandes lembranzas da miña nenez, por exemplo, de cando fomos vivir ao piso dos Pereira, porque antes vivíamos